Xa pasou máis de medio século desde que Guy Debord diagnosticara que a vida social nas sociedades capitalistas tiña renunciado a relacións persoais en favor de imaxes e representacións. O espectáculo para Debord consistía na imaxe invertida dun mundo no que as relacións entre persoas foran suplantadas pola relación entre mercadorías, entendendo esta transformación como a declinación do ser en ter e do ter simplemente en parecer. 5 décadas máis tarde, a era digital do novo século converteu a súa tese nunha realidade hipertrofiada, pois na actualidade a nosa existencia parece reducida a un fluxo continuo de selfies, reels e whats pensados exclusivamente para captar a atención, estimular a resposta inmediata e adestrar os polgares na procura da nosa dose de dopamina low cost. Esta hiperespectacularización afecta a maneira de relacionarnos entre nós, a percepción da política e mesmo o xeito de construirmos a nosa propia comunidade. O paradoxo é que o tempo que alimenta a desmobilización e a desafección abre o camiño para respostas inesperadas, tales como o auxe do negacionismo ou o xermolo dun protofascismo, mesmo entre aqueles sectores sociais máis prexudicados polas políticas que estes movementos defenden. Podes ler o artigo completo no blog e non esquezas suscribirte.